Hoxe da man da editora Unha e Munin, que é unha editora galega adicada a traducións de pequenas grandes obras. Digo pequenas porque o mellor non son moi grandes en extensión, pero son grandes obras da literatura, en moitos casos incluso grandes descoñecidas. Hoxe o que nos trae é a traducción de Balzac da obra Gobseck, unha obra que saiu por primeira vez en prensa no 1830 e que tivo sucesivas publicacións ata que por fin no 1842 saiu a trama e o título definitivo. A novela comeza na casa dunha vizcondesa na que ela lle está explicando a súa filla os posibles problemas que pode ter os amoríos con certa persoa non moi recomendable e a partir dai alguén que entra na conversa contalle a historia de Gobseck, que é un avaro que estaba só dedicado e digamos que para el a forza que move o mundo son os cartos, non? E a través desta historia inténtalle explicar os posibles perigos á filla da vizcondesa.